E co permiso de vostede, pois quixera comezar a miña intervención convidando ás diputadas e aos diputados desta Cámara, pero en especial a todos aqueles que nos están escoitando, a chegarse á Mariña Lucense. Xa lles digo eu que sempre é un bon destino. E hoxe, moi particular, a chegarse á localidade costeira de Burela, onde cada primeiro sábado de agosto celébrase a Feira do Bonito, como leva acontecendo durante máis de 30 anos. Unha multitudinaria xornada de exaltación do peixe que mellor identifica a Burela en Galicia e en España. E feita esta invitación, da cual non ten ninguna dúda de que vostedes se quedan invitados, e tamén os servicios da Cámara, lógicamente, convido tamén aos señores diputados e diputadas a sumarse a unha segunda demanda. A segunda demanda é unir forzas para que poida obterse este evento a consideración de interés turístico nacional. Así o veña reclamando tanto a entidade impulsora e organizadora desta festa, o colectivo cultural Ledicia, como o propio Concello de Burela, neste caso por acordo unánime da súa corporación, onde están representados diferentes partidos políticos, dos cuales algúns dos que están aquí tamén coinciden. Trátase, ademais, dunha demanda que lle faría xusticia a esta cita. E se repasamos algúns datos para a historia, temos que remontarnos ata o ano 1983 para, insisto, o impulso do colectivo veciñal e cultural Ledicia lembrar a primeira edición dunha cita totalmente arraigada no calendario festivo que leva máis de 30 anos difundindo os beneficios do consumo do bonito. Anos despois, o 17 de xullo de 1999, sendo presidente do Goberno galego do Manuel Fraga, o Consello da Xunta aprobou a resolución pola que se declaraba como festa de interés turístico de Galicia a Feira do Bonito de Burela. A feira é certo que se consolidou con unha cita turística e gastronómica de gran relevancia para a promoción e posta en valor deste túnido. O Bonito do Norte, que centra a economía dunha importante flota pesqueira galega, especialmente en este porto, que é o porto máis importante que hai en Galicia de Bonito do Norte, e aquela que naceu con unha humildade como unha xornada cultural e gastronómica con fama na comarca da Mariña Lucense, é certo que rapidamente e coa complicidade e a participación do conxunto dos veciños e da asociación promotora foi gañando entidade propia ata atraer a xente de todas as edades e procedencias, superando incluso en algunhas edicións as 10.000 personas. Durante a mesma, é certo que se pode desgustar bonito preparado de moi diversas maneiras, asado, empanada, cocido, gracias ao traballo de centos de voluntarios e colaboradores veciños desta localidade. Hai ademais un conxunto de actividades complementarias, concertos, xornadas técnicas, as actividades infantís, pero todas co bonito como protagonista. Burela, ademais, é un municipio acolledor, situado no centro da costa lucense, na miña terra, na Mariña de Lugo, con máis de en torno a 10.000 habitantes e cunha capacidade en equipamentos e aloxamentos turísticos moi relevante, capaz de asumir a recepción de todos aqueles que queiran visitar a nosa feira. Con todo, é necesario seguir desenvolvendo un esforzo no ámbito da promoción desta festa, co obxecto que poida cumplir os requisitos que a legislación establece para o seu recoñecemento como cita de interés turístico nacional, en especial en canto a impulsar a súa difusión en medios de comunicación do ámbito nacional. E por iso é polo que traemos esta iniciativa, que esperemos que teña o apoio dos
dos distintos grupos da Cámara, igual que tuvo o apoio dos distintos grupos políticos do Goberno Municipal de Burela. Pola miña parte, nada máis e moitas gracias, señora Presidenta. Pois moitísimas gracias, señor Balseiro. Rolda dos grupos parlamentarios. En primeiro lugar, o grupo emendante do BNG. Señora Dante, ten vostede a palabra. O apoio recibido das distintas forzas políticas, que non fai máis que ratificar o apoio do Parlamento de Galicia á Feira do Bonito, as súas posibilidades como cita de interés turístico nacional, para que é necesario acadar esa relevancia nos medios de comunicación nacional. A feira, os veciños, os organizadores e Burela merece esta unanimidade do Parlamento. Agradezco tamén que haxa un diputado que agora se dedica a poñer notas ás intervencións do resto dos diputados. Podemos propoñer traer outra iniciativa aquí e propoñelo ao diputado de Agui para que anote e faiga a puntuación a cada intervención de calquera diputado. Tamén me agrada que lle houbera gustado a vostede a exposición de motivos. E sinto moito que non teña aquí a señora representante do Grupo Mixto, porque falar de 8.176 veciños de Burela e dicir que o Concello de Burela baixa, pois é descoñecelo por completo, porque o Concello de Burela, conxuntamente co Concello do Terro de Rei, son os únicos dous concellos da provincia de Lugo que crecen. Pero que, ademais deso, o Concello de Burela dá esa circunstancia que é un dos concellos de Galicia que máis xente nova ten. E dicir que Burela depende da agricultura, mire, eu non sei se Burela, eu non conozco ninguna explotación gandeira en Burela, ninguna. Non sei se tendrá Burela, non sei se tendrá 12 vacas Burela, Vacas pode ter, porque vacas tamén as hai no mar, que chamanlles vacas as que tiran dous e son barcos do arrastre. Dese tipo de vacas pode ser, pero o que é vacas da agricultura, vamos, é que eu quedei un pouco sorprendido, non? E dicir que, bueno, que se vende máis pescada que bonito, home, comprenderano, porque bonito vendese 3 meses ao ano, pescada vendese todo o ano. Solo faltaría, non? Bueno, pero dito isto, tamén hai algo para o Partido Socialista, tamén hai algunha aclaración, tamén hai algunha aclaración. Dice vostede que o Partido Popular, efectivamente, gobernou Burela moitos máis anos que gobernaron vostedes, pero algo fixo. Foi o Partido Popular, tanto un goberno do Partido Popular en Burela como un goberno do Partido Popular na Xunta de Galicia, que na declarou de interés turístico galego. E a festa nace con un goberno do Partido Popular. Pero a máis, a vostede olvidouse unha cousa, porque vostedes non é ahora esta legislatura a primeira vez que gobernan Burela. Xa gobernaron en outra ocasión máis. E tampouco vostedes daquela non tiñan tanto interés non debían ter tanto interés en isto se non o houberan feito. E dice vostede que é unha sorpresa. Non lle é sorpresa ninguna. Nin é ánimo de enredar nada. É ánimo de colaborar. E colabórase desta forma, que a máxima institución que temos na nosa comunidade autónoma faiga un mandato, e sea por unanimidade como pode ser aquí, para que ese expediente que ten que ir, lógicamente, a nivel nacional, tamén leve un mandato da máxima institución que temos na nosa comunidade autónoma, que é o Parlamento de Galicia, dicindo que todos os grupos estuvemos de acordo con eso. Polo cual, os veciños de Burela, ao mellor non sei o Partido Socialista, e me consta que sí, eu teño boa relación ali co alcalde de Burela, que é do Partido Socialista, pero é un bon amigo meu, non pasa nada, e con moitos dos concelleiros que hai ali. Me consta que o alcalde de Burela tamén está agradecido de que o Partido Popular houbera traído esta iniciativa aquí. Eu pensei o que lles molestou a vostedes. Home, vostedes gobernan no Concello de Burela, e non son capaces de traer a iniciativa ao Parlamento de Galicia e traen o Partido Popular que non goberna no Concello de Burela. Bueno, hombre, eu xa sei que eso molestóis, pero tamén lles digo, nós somos agradecidos e nós tamén agradecemos que vostedes apoyen a nosa iniciativa. E referente á emenda... Ten que rematar. Termino, señora Presidenta. Referente á emenda da señora Adán, comprenderá que o punto 1
non dice nada que non recolla xa a nosa iniciativa. E se é certo que no punto 2 queda, vostede tamén xa vostede o reconoceu, queda vostede moi corta, porque a difusión nos medios nacionais é un requisito obrigado. É un requisito obrigado para acadar esta declaración. É un requisito, e non se trata dun capricho, non se trata dun capricho, senón que o que pedimos é que a Xunta colabore a orden 1773 de 2006 de 3 de maio, pola que se regula a declaración de festas de interés turístico nacional, dice que las actuaciones promocionales en medios de comunicación habrán de alcanzar un número mínimo de 20 en medios nacionales, periódicos, revistas, radios e televisión. Por eso non foi un capricho, foi... Ten que rematar, señor Balseiro, por favor. Podemos que a Xunta colabore nos medios nacionales. Termino, señora presidenta, quedan vostedes todos invitados á festa do bonito de Burela, e se pode ser que o goberno que si é que se constituya a nivel nacional e cando chegue a festa do bonito de Burela xa está declarada de interés turístico nacional, pois celebraremoslo. E se non, celebraremoslo igual, quedan as súas señorías invitadas, con ou ca invitación do señor Balseiro, como dixo o representante de AGE. Pero, en principio, señor Balseiro, invitos a todas as súas señorías á festa do bonito de Burela. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor